Ola, que tal? Como estades todas e todos? Vou facer unha grabación introductoria ás dúas unidades que temos que abordar a continuación, que son o catabolismo e o anabolismo, porque creo que é necesario para deixar claros algúns conceptos que despois teremos que manexar continuamente referentes a esta grande unidade que é o metabolismo que estamos empezando. Entón, o primeiro de todo, creo que é importante definir a idea, o concepto de metabolismo, ainda que sei que xa o manexades. Como moitísimas palabras en ciencia, xa vos dixen, que proceden ou ben do latín do grego, esta concretamente procede do grego, de metábole, que significa cambio, engadíndolle o sufixo ismo, que significa cualidade. E fai referencia a todos os procesos físicos e químicos que suceden no corpo e que converten ou utilizan enerxía, tales como respiración, circulación sanguínea, regulación da temperatura corporal, contracción muscular. Bueno, seguro que se vos ocurren un montón de procesos, máis todos estes procesos do metabolismo son procesos bastante complexos e sobre todo son procesos que están interrelacionados entre sí e constitúen a base da vida a escala molecular. Permiten as diferentes actividades das células, que tamén coñecedes de sobra, como crecer, reproducirse, manter as súas estruturas e responder a estímulos, bueno, entre outras funcións. Estas son as máis importantes. Nesta unidade xa comentamos que sí que é moi importante ler os criterios de avaliación de cara ás probas da SABAU, porque veremos que de repente atoparémonos con un montón de nomes novos, de procesos novos. Para non perdernos temos que ter claro o que temos que coñecer de cara a estas probas. Entón, de todos estes procesos que veremos, como a glicólise, o ciclo de Krebs, a beta-oxidación, bueno, que logo xa explicaremos cada un destes procesos por separado, o que temos que coñecer é o composto con que empezamos e con que rematamos estas vías, onde teñen lugar o que se xera sen aprendelo de forma cuantitativa e para que serven. Despois entenderemos moito mellor cando vayamos afondando neles porque digo todas estas cousas. Aquí temos o índice de todas as cousas que veremos nesta unidade número 11 do temario. Toda esta parte introductoria que estou facendo e despois xa nos mergullaremos no catabolismo, que sería realmente a temática desta unidade. Bueno, como comentaba antes, as células no seu interior están continuamente levando a cabo un montón de reaccións químicas que son necesarias para a súa supervivencia. Para que realizan todas estas reaccións químicas? Bueno, pois para que o organismo en conxunto poda funcionar. Para este funcionamento destas células, deste organismo, necesitamos obter materia e enerxía do noso contorno. Posteriormente, esta materia esta enerxía tamén tenemos que transformarla, temos que irla transformando neste proceso que coñecemos como metabolismo, que xa definimos anteriormente. Dentro do metabolismo existen dous grandes procesos que son antagónicos entre sí. O primeiro dos procesos é o anabolismo. O anabolismo é un proceso de construción. A partir de moléculas simples construiránse moléculas máis complexas. É un proceso que vai a necesitar enerxía para poder desenvolverse. O proceso máis claro, anabólico, que xa podedes coñecer, é a fotosíntese, porque levamos vendo dende primaria como os organismos fotosintéticos son capaces, a partir de moléculas tan simples como o dióxido de carbono, ou a auga e sales minerais,
os organismos fotosintéticos son capaces de formar moléculas máis complexas, como por exemplo azúcares, gracias á utilización da fonte de enerxía que xa sabedes que é o sol. Pola contra, o catabolismo é un proceso de destrucción, é un proceso de desfacer moléculas máis complexas. Neste proceso exprimimos a enerxía contida nestas moléculas máis complexas para obter a enerxía que está contida nos seus enlaces químicos e así obter moléculas máis simples. Estas moléculas máis simples, nalgúns casos, serán moléculas que xa non podan estar no noso organismo e as eliminaremos, serán sustancias de refugallo, e outras veces poderán entrar noutras vías metabólicas. Normalmente a enerxía que se desprende ao rompérense as biomoléculas, estas moléculas complexas, é almacenada en forma de ATP. O ATP pertence á familia dos nucleótidos, como xa estudamos en unidades anteriores, é unha molécula que nos seus enlaces é capaz de guardar esta enerxía que lles extraemos a estas moléculas complexas das que falábamos, pero despois xa o veremos un pouco máis en profundidade. No metabolismo é moi importante que falemos de varios actores. Van a aparecer aquí en escena varios actores. En primeiro lugar, os enzimas. Os enzimas que tamén estudamos en unidades anteriores son unhas biomoléculas que van a ser capaces de catalizar reaccións químicas que suceden no metabolismo de forma moi específica, como tamén xa estudamos. Ademais, teñen que colaborar os coenzimas, por exemplo, o NAD ou o FAD, que son moléculas que se oxidarán ou reducirán segundo vayan sucedendo os procesos de metabolismo. Unhas veces es convirán a oxidarse e outras veces se reducirán, xa o veremos despois. E despois tamén actuarán neste proceso moléculas transportadoras de electróns, como as que temos por aquí, pero todo isto despois xa o veremos moito máis en profundidade. Como resultado de todos estes procesos, e como xa comentamos isto, formaránse algunhas moléculas que non terán utilidade e que deberemos eliminar, como por exemplo o dióxido de carbono, que eliminamos continuamente cando exhalamos aire, entre outras que non son obxeto de estudo nesta unidade. Como xa comentamos antes, o metabolismo é o conxunto de reaccións químicas que se producen no interior das células e que conducen á transformación dunhas biomoléculas noutras. Isto todo xa iremos vendo. Gústame moito esta imaxe, porque reflexa un pouco toda esta interconexión que existe entre as diferentes vías ou rutas metabólicas, que son todas estas reaccións químicas que teñen lugar no metabolismo. E outro dos conceptos que debemos ir manexando é o concepto de metabolito, que son as moléculas que interveñen en todas estas reaccións, en todas estas rutas metabólicas que vemos aquí, como se relacionan todas unas entre outras. Como comentábamos antes, todas as reaccións do metabolismo están reguladas por enzimas. Lembremos, o concepto de enzima era o concepto dunha biomolécula que axudaba a baixar a enerxía necesaria para que tivera lugar unha reacción química no organismo. O que facía era facilitar que tivera lugar esa reacción química baixando a súa enerxía de activación. Esas biomoléculas, lembremos que eran moi específicas, vale? Cada metabolito inicial ou substrato terá o seu enzima específico para que teña lugar unha reacción, non? Aquí temos un par de exemplos dunha das rutas metabólicas, que será a primeira que vexamos, que é a glicólise, onde, vemos aquí como a glicosa, molécula que xa coñecemos, é transformada en glicosa
6-fosfato, é dicir, engádeselle nesta posición do carbono número 6 un grupo fosfato gracias á intervención dunha enzima que se chama exoquinasa. Esta exoquinasa, utilizando un ATP, fosforila nesta posición número 6 a glicosa, transformándoa en glicosa 6-fosfato. E temos o segundo exemplo nesta molécula de glicosa 6-fosfato que se convertirá nunha fructosa 6-fosfato gracias á actuación de outra enzima que é unha isomerasa, que despois xa o explicaremos con máis calma, non? É unha enzima que transforma a glicosa en fructosa, que é un isómero da glicosa, e, bueno, neste caso esta reacción está regulada por esta enzima que é diferente a que vimos anteriormente, por lo tanto son enzimas altamente específicas. As conexións existentes entre as diferentes vías metabólicas son as que chamamos metabolismo intermediario. O metabolismo celular realízase nas seguintes condicións sempre. Vai ter que ter lugar a unha temperatura axeitada, xa sabedes que, como todas estas reaccións están mediadas por enzimas, os enzimas son moi sensibles ás temperaturas e aos pHs, por lo tanto, temperaturas e pHs determinados, nun medio aquoso, deso xa tamén xa falamos nos primeiros temas, cando falamos da auga e as súas propiedades, bueno, que é o medio idóneo para que teñan lugar as reaccións químicas no organismo, e sempre seguindo as leis da termodinámica. Todo isto, xa vos digo, o iremos entendendo a medida que vayamos avanzando. Aquí vemos de novo o que vos comentaba antes, o catabolismo como un proceso no que determinadas biomoléculas, determinados nutrientes moi ricos en enerxía, como son os glícidos, as grasas e as proteínas, serán transformadas en produtos finais moito máis sinxelos e pouco enerxéticos que a maior parte das veces expulsaremos, que xa non nos van facer falta para nada e incluso son tóxicos no organismo, como estes que vos poño por aquí, o dióxido de carbono, a auga ou o amoníaco. E ao revés, o proceso antagónico sería o anabolismo, no que se formarán macromoléculas, proteínas, lípidos e ácidos nucleicos a partires de moléculas precursoras máis pequenas, como son os aminoácidos, determinados azúcares, ácidos graxos e bases nitroxenadas. E aquí vemos aqueles actores que vos dixen que entran en escena no metabolismo, que estaremos falando continuamente deles, como son pois todos estes coenzimas, o NAD, o NADP ou o FAD, e tamén o ATP, esa molécula que é capaz de guardar dentro dela enerxía nos seus enlaces. Todo isto o iremos desenvolvendo a continuación. Outra vez falamos destes dous procesos antagónicos, catabolismo e anabolismo. Aquí contovos un pouquiño máis polo miúdo en que consiste cada un deles. O catabolismo, como vos dixe, é un proceso no que se transformarán moléculas orgánicas complexas noutras máis sinxelas con liberación de enerxía que se almacenará nos enlaces do ATP, enlaces fosfoanhidro do ATP, despois veremos esta molécula outra vez por se non vos acordades dela, ou en forma de poder reductor. Isto é moi importante. A medida que vayamos vendo as distintas rutas metabólicas, veremos que obteremos nelas moléculas como o ATP, que encerran dentro dos seus enlaces enerxía, pero tamén obteremos moléculas con poder reductor, e tamén tenemos que falar de transportadores de electróns. Toda a enerxía do catabolismo, aínda que xa o sabedes, bueno, pues empregarase en realización de traballo mecánico, movimentos celulares, contracción muscular, en xeración de calor. De feito, bueno, a enerxía sobrante nos procesos catabólicos que non se almacena en forma de ATP, moita se disipará en forma de calor, pero moita tamén a empregaremos nós para xerar calor corporal. Xa sabedes que o noso corpo ten que estar a unha temperatura determinada, aínda que faga no exterior moito frío, pois nós temos que conseguir unha temperatura corporal constante.
en transportes activos a través de membrana, amplificación de sinais e máis procesos que necesitan enerxía. E o anabolismo, como xa comentamos, consiste na construcción de moléculas grandes, de macromoléculas que forman a súa propia estrutura, a estrutura das células e dos tecidos, e as que serven como sustancia de reserva en moitos casos, tanto en animais como en vexetais, vale? Nestes procesos fórmanse moléculas orgánicas complexas e necesitamos o suministro de enerxía proporcionada pois por esta molécula, este ATP, normalmente, que vai a ser a moeda enerxética que con ela imos investir en formar todas estas sustancias nos procesos anabólicos, e tamén necesitaremos poder reductor. Xa vos digo que todo isto iredes a entender máis adiante, cando vayamos explicando as diferentes vías. As moléculas de ATP e o NADP, ou NAD, NADP é o que máis se utiliza nas rutas anabólicas e o NAD utilizase máis nas rutas catabólicas, vale? Todas estas moléculas proceden de reaccións catabólicas ou ben da fotosíntese ou ben de procesos quimiosintéticos, vale? Que hai algúns microorganismos, como veremos despois, que obteñen a enerxía en lugar de obtela da luz, como na fotosíntese da luz do sol, obteñena de reaccións químicas, pero isto verémolo a continuación. As reaccións catabólicas, como xa dixemos, estamos repetindo moitas veces os mesmos conceptos, pero é importante que nos queden claros. Son reaccións de degradación, son reaccións de oxidación, imos oxidar moléculas, grandes moléculas reducidas, e imos ir exprimindo enerxía, desprenderán enerxía estas reaccións que se irá acumulando nestas moléculas das que xa falamos anteriormente, e polo xeral son reaccións deste tipo, reaccións de tipo converxentes, é dicir, todas elas adoitan converxer nalgún punto. As reaccións anabólicas, pola contra, son reaccións de formación, son reaccións de síntese. Polo tanto, reaccións de reducción. Utilizaremos moléculas reducidas para ir reducindo moléculas sinxelas que se irán convertindo en moléculas pouco a pouco máis complexas. Necesitaremos enerxía para que teñan lugar e normalmente son deste tipo que tedes aquí, reaccións de tipo diverxente. Ademais, as rutas metabólicas tamén poden ser cíclicas, como falaremos posteriormente, por exemplo, do ciclo de Krebs, vale, que é unha ruta de tipo cíclico, é dicir, está sucedendo continuamente o produto inicial é o mesmo que o converxe co produto final continuamente. Xa o veremos cando vexamos o ciclo de Krebs. E aquí temos un resumen dos diferentes tipos de metabolismo en función da fonte de carbono que sexa utilizada e en función da fonte de enerxía que se utilice para as reaccións metabólicas. En función da fonte de carbono, a fonte de carbono pode ser o dióxido de carbono atmosférico, vale? Como sucede no metabolismo autótrofo. Recordade que os organismos autótrofos son aqueles que son capaces de, utilizando este dióxido de carbono atmosférico, formar moléculas máis complexas, formar, como explicamos en primaria, o seu propio alimento, e, en cambio, cando a fonte de carbono é a materia orgánica, falamos de metabolismo heterótrofo, vale? Os animais, os fungos e moitos outros organismos necesitamos inserir materia orgánica como fonte de carbono para poder levar a cabo as reaccións do metabolismo. A fonte de enerxía tamén pode vir de dous sitios diferentes. Para poder realizar as reaccións metabólicas pode proceder da luz, como no caso da fotosíntese, ou pode proceder da enerxía desprendida en reaccións químicas, como é o caso da quimiosíntese. Aquí temos de novo un resume do que acabo de explicar.
fonte de carbono, fonte de enerxía e algúns exemplos. No caso dos organismos que utilizan como fonte de carbono o dióxido de carbono e fonte de enerxía a luz, este o máis coñecido probablemente por vós, as plantas, moitas bacterias fotosintéticas e moitos organismos protistas teñen esta capacidade. Cando utilizan como fonte de carbono o dióxido de carbono e como fonte de enerxía, o que fan é oxidar moléculas inorgánicas. Estamos falando de bacterias quimiolitótrofas, por exemplo, bacterias nitrificantes ou bacterias do xofre, vale? Cando utilizan como fonte de carbono compostos orgánicos, se utilizan como fonte de enerxía a luz, bueno, estamos falando de algunhas bacterias, son organismos fotoheterótrofos, e se utilizan compostos orgánicos como fonte de carbono e oxidan moléculas orgánicas como fonte de enerxía, como facemos nós, por exemplo, estamos falando dos organismos quimioheterótrofos. Entón, aquí estamos os animais, estamos fungos, as bacterias e tamén outros protistas. Outro concepto que debe quedar bastante claro é o concepto das reaccións redox. As reaccións redox sempre implican unha transferencia de electróns. Cando unha molécula se oxida, perde electróns e sempre haberá, polo tanto, unha segunda molécula que gane electróns. Isto sempre funciona en pares redox. Cando unha molécula se reduce é porque gaña electróns e, polo tanto, haberá outra molécula que se oxide e que perda electróns, porque estes electróns teñen que vir de algún sitio. Ambas reaccións polo tanto, teñen que ser simultáneas. A que se oxida transfire electróns á molécula que se reduce. Nas células, as reaccións de oxidación transforman grandes moléculas, como xa comentamos, noutras máis sinxelas liberando enerxía libre. É dicir, son reaccións que desprenden, liberan enerxía libre e que lles chamamos exergónicas. Ademais, liberan electróns e protóns. Estas son reaccións propias do catabolismo. As reaccións, en cambio, de reducción son propias da biosíntese do anabolismo e son reaccións energónicas. Endergónicas que necesitarán, polo tanto, enerxía para poder ter lugar, son reaccións anabólicas que incorporan electróns e protóns. Entón, vemos de novo un antagonismo entre os dous tipos de proceso. A oxidación pode realizarse asociada tanto á perda de átomos de hidróxeno como á ganancia de átomos de oxígeno. É dicir, imos dicir que unha molécula se oxida tanto se gana oxígenos, que iso é fácil de ver, non? Unha molécula oxidase porque gana oxígenos, como se perde átomos de hidróxeno. E pola contra, a reducción imos entendela tanto como con unha perda de átomos de oxígeno como con unha ganancia de átomos de hidróxeno. Temos aquí un exemplo. Temos aquí unha reacción, a reacción do metano co oxígeno, vale? Para dar dióxido de carbono, auga e enerxía. Polo tanto, vai a ser unha reacción na que se vai a desprender enerxía, vaise liberar enerxía, vai a ser unha reacción exergónica. Aquí, o metano oxídase en presencia de oxígeno, oxídase, gana oxígeno, e oxígeno redúcese, gana hidróxenos. O carbono perde hidróxenos e tamén gana oxígenos e, polo tanto, oxídase, neste caso do metano, e o oxígeno gana hidróxenos, polo tanto, redúcese. Aquí vemos o par redox, non? Unha molécula oxídase e a outra redúcese. En este proceso fórmase enerxía a costa deste metano, vale, que se vai oxidar. Aquí temos outra vez os diferentes coenzimas que van a funcionar como transportadores de electróns, dos que xa falamos un montón de veces. Temos, por exemplo, este par NAD, NADH, nicotinamida, adenina, dinucleótido. Falamos del cando falamos dos nucleótidos no tema dos ácidos nucleicos.
van a participar fundamentalmente en rutas catabólicas de síntesis de ATP, como a respiración celular e oxidación dos ácidos graxos que veremos despois. O NADP e a NADPH, este par, participará sobre todo en reaccións de procesos anabólicos, por exemplo, na síntese de ácidos graxos e reducción de dióxido de carbono no ciclo de Calvin. E logo temos estas outras moléculas, FAD, FADH2 e FMNH2, que son coenzimas de deshidroxenasas que formarán parte das cadeas de transporte de electróns. Veremos despois onde van a actuar, onde van a participar. Aquí poñemos unha pequena secuencia do que veremos despois cando falemos das moléculas transportadoras de electróns. Vemos unha molécula de NADH que perde o seu hidróxeno, vale? Polo tanto, oxídase cedendo electróns a esta molécula transportadora, pero todo isto veremos posteriormente. Outro dos actores nesta obra é o coenzima A. Del falaremos moitas veces, pero quero que vexades como é a súa estrutura. Aquí tedes o acetil, a molécula de acetil coenzima A. Este sería o grupo acetil, vale? E toda esta parte que temos por aquí sería o coenzima A, formado polo nucleótido adenina e o ácido pantoténico. Neste enlace tioéster entre o acetil e o coenzima A, agóchase unha grande cantidade de enerxía e a hidrólise deste enlace despois poderá transferirse nas reaccións metabólicas, como veremos posteriormente. E aquí poñovos os diferentes transportadores de enerxía. O ATP é o máis coñecido por vós, pero tamén veremos como aparecen estes outros, o GTP, o UTP, o CTP. Bueno, estas parellas tamén funcionarán. Vemos aquí a estrutura do ATP, supoño que a recordades, pero bueno, estaría formada pola adenina, pola base nitroxenada adenina, polo azucre a pentosa ribosa. Ali aquí tedes os tres grupos fosfato unidos entre sí por enlaces fosfanidro, onde está encerrada esa grande enerxía. Esa enerxía, a medida que estes enlaces se rompan, esta enerxía poderá ser cedida cando sexa necesario para ser utilizada nas diferentes reaccións metabólicas do organismo e empregarase, bueno, pois para todas estas cosas que vos poño por aquí, que xa non vos vou repetir. Bueno, xa para terminar esta introducción ao metabolismo, falareivos de que a síntese de ATP pode ter lugar de dúas formas diferentes. En primeiro lugar, por fosforilación a nivel de substrato, vale? Neste caso, o que sucede é que se transfire un grupo fosfato dende un composto fosforilado de alta enerxía. Por exemplo, temos aquí o caso do 1,3-fosfolicerato, que veremos que participa nunha das rutas metabólicas que veremos a continuación. Bueno, pois esta molécula, este composto fosforilado, como vemos, porque o 1,3-bifosfoglicerato, quere dicir que contén esa alta enerxía nos seus enlaces fosfato. Bueno, esta molécula vai ceder o ADP, a esta molécula de ADP vai ceder esa enerxía para fosforilar o ADP a ATP. Ela transformase en 3-fosfolicerato e así formase ATP. Neste caso, de dúas moléculas de ADP formanse dúas de ATP, vale? Xa veremos despois por qué, pero bueno, isto sería un exemplo de fosforilación a nivel de substrato. Outro exemplo é a fosforilación asociada ao transporte de electróns. Neste caso, a enerxía procederá dunha corrente de electróns que circulan por unha cadea de transportadores situados na membrana mitocondrial interna ou, no caso dos cloroplastos, na fotosíntese da membrana tilacoidal. Vale? Todos estes electróns viaxarán por esta cadea de transportadores hacia un aceptor final,
o oxíxeno, como veremos despois, como veremos moito máis en profundidade posteriormente. Entón esta sería unha segunda forma de conseguir ATP grazas a unha proteína que será a ATPasa, que asociada a este gradiente que se forma de protóns, será capaz de formar ATP. Pero todo isto o veremos despois con moita máis profundidade. Bueno, así terminamos esta introducción ao metabolismo. Espero que vos quedara todo claro, e se non, iremos, creo que, resolvendo as dúbidas que vayan aparecendo a medida que vayamos estudando cada un dos apartados dentro do catabolismo e dentro do anabolismo. Veña, un biquiño.